La Cadeira leva implícita a necesidade de abordar a xestión pública desde o pleno realismo. E somos conscientes de que o actual goberno ten que enfrontarse a máis problemas que nunca e a menos recursos que nunca. Estamos nun escenario no que os presupostos autonómicos de Galicia para o ano 12 nos retroceden os niveis de ingresos do ano 2005, cos que debemos, sen embargo, pagar a máis empregados públicos que entón, alrededor de 500 millóns de euros cada ano en nóminas, incrementamos o gasto dende o ano 5 ao ano 9. Prestar máis servicios públicos, por suposto, que daquela. Ou rematar e manter as infraestructuras que se foron sumando ao patrimonio público nos últimos 7 anos. Unha marxen de maniobra, como vostedes poden comprobar, estreita, que ademais se ve empeorada desde tres puntos de vista. O primeiro, cunha arrastrado do pasado. Refiro a débeda de máis de 2.300 millóns de euros que temos que devolver como consecuencia das malas previsións económicas do Goberno Central e do Bipartito nos anos 2008 e 2009. Segundo, cunha ameaza de futuro, a relativa ao novo escenario orzamentario que se abrirá na Unión Europea a partir do ano 13, cando Galicia deixará de ser objetivo de converxencia. E o terceiro, a dificultad é un obstáculo no presente. Falo do modelo de financiamento, que xa era mal na súa concepción, pero ainda foi peor na súa aplicación, posto que nos privou de 805 millóns de euros que nos correspondían no ano 2011. Ante isto, señorías, tiñamos dúas posibilidades. A primeira era imitar o comportamento de outras administracións e seguir movéndonos na irrealidade. Pero preferimos apostar pola segunda, que é a de tentar racionalizar dende o sentido común e a responsabilidade esa dura realidade. Como xa teño dito, temos acadado aprazamento a 10 anos no pagamento da débeda herdada. A nosa persistencia ante as instituciones comunitarias e a ayuda do Goberno Central ten contribuído a que a Comisión Europea sexa receptiva a proposta dunha aterraxe suave de fondos comunitarios para as comunidades que deixamos de ser objetivo unha Unión. En o referente ao financiamento autonómico, quero transmitirles: en primeiro lugar, manteremos o recurso de inconstitucionalidade, polo que entendemos que foi por parte do anterior goberno de España un incumplimento fragante dos seus compromisos co Estado das Autonomías. E, en segundo lugar, que o igual que obtivemos un aprazamento no pago da débeda autonómica, o igual que encapiñamos que Galicia poida seguir a percibir fondos da Unión a partir do ano 13, non imos descansar ata acadar un novo modelo de financiamento autonómico axeitado, xusto e certo. Señoría, axeitado para afrontar o pago das prestacións públicas esenciais, xusto con todos os cidadáns de todos os territorios tendo en conta na xusta medida factores objetivos como a dispersión e o envellecemento da población. É certo, é decir, que se cumpra. Señorías, son plenamente consciente de que a verdade e a realidade poden supoñer un motivo de abatemento para moitos galegos e galegas. Tampouco é sinxelo para un goberno ter que decila con toda a súa crudeza e moito menos xestionala con acerto que se precisa. Pero desde esa mesma fidelidade a verdade e a realidade, que é a lealdade que lle debo aos cidadáns, tamén lle podo decir que no custoso camiño cara a recuperación Galicia ten logrado situarse nunha posición máis avantaxada que o conxunto de España. E esta é unha verdade e unha realidade constatable desde dúas perspectivas. A primeira, a que nos sitúa na meirande os indicadores económicos non nunha boa situación, por suposto, pero sí nunha mellor posición que o Estado e que a maioría das comunidades autónomas. E a segunda perspectiva, a posición a que chegamos a través da anticipación política de Galicia durante estos tres últimos anos. Respecto aos indicadores económicos, Galicia mantén a súa tasa de paro en parámetros inferiores ao resto de España. Sigue estando en 4,6 puntos por debaixo do nivel de desemprego en España. Galicia 18,3 fronte ao case 23% en España. E sitúase, por suposto, moi lonxe do máis do 30% de paro de comunidades autónomas como Andalucía ou Canarias, do 25% de paro como Extremadura ou Murcia, do 24% de paro como Valencia ou mesmo por debaixo da rica Cataluña. O mesmo ocorre coa tasa de paro juvenil, onde Galicia mantén un diferencial de 10 puntos por debaixo da media de España, ou coa tasa do paro feminino,
que ten un diferencial de 4,2 puntos, 19 frente a 23,3, ainda que segue sendo preciso avanzar, por suposto, na igualdade real, na igualdade efectiva, como faremos co plan de igualdade que anunciei a pasada semana no Parlamento. Esta situación tamén se repite no caso do emprego industrial. O número de postos de traballo que se crearon é un 2,3 máis que no ano 2010. En España, polo contrario, a tendencia no ano 2011 foi negativa, xa que o emprego industrial caeu máis de 2 puntos, destruíronse no sector industrial máis de 55.000 empregos. O mesmo ocorre coas exportacións, que alcanzaron en 2011 o seu máximo histórico. O crecemento de 17,6 tamén superior ao de España. Ademais, o saldo comercial, 3.500 millóns de euros positivos, tamén é o mellor saldo comercial e dobra o saldo comercial de 2010. España, porén, mantén un déficit comercial negativo de máis de 46.000 millóns de euros no ano 11. Somos a segunda comunidade autónoma con mellor saldo de exportación. Pero decíalles que Galicia está nunha mellor posición tamén por segundo motivo, porque se adiantou. Se adiantou o que hoxe é unha exixencia para todos os que xa é asumido, tamén por todos, como exixencias imprescindibles. Señorías, dixen a varias ocasións que unha parte importante do que nos pasa está directamente relacionado con non ter tomado decisións a tempo. Desde que os galegos me concederon a honra de ser presidente da Xunta, tratei de confinar a inercia que simplemente acepta os cambios a apostar pola planificación que consiste en provocalos. Creo que neste sentido, Galicia ten dado nos últimos anos varios exemplos. Iniciados con acertos na nosa terra, son xa asumidos como directrices de recuperación nacional. Señorías, Galicia anticipouse. Galicia anticipouse en austeridade e puxo en práctica que as administracións gastaramos o mínimo posible en nós mesmas e o máximo posible nos cidadáns. E hoxe, cando no resto de España aínda se está comenzando este proceso, Galicia xa o ten consolidado. Por poñerlles algúns exemplos. Temos o goberno máis reducido de todas as nacionalidades históricas e un 40% máis reducido que o goberno bipartito. Reducimos a metade dos altos cargos na administración. Reducimos un 90% a estrutura periférica, recordarán que pasamos de 52 delegados a 5. Reducimos un 30% o custo en asesores, un terzo menos en gastos de publicidade, ou un parque móvil máis racional, que ao final da legislatura terá sido 6 millóns de euros menos custoso, que estará conformado por un 90% menos agentes oficiais que na legislatura pasada. Galicia anticipouse. Galicia anticipouse tamén na racionalización da administración paralela. Negámonos a que o paso do tempo levara consigo a inercia de que se fora incrementando de xeito exponencial como sucedera ata o ano 2009. E hoxe, cando o novo goberno de España está comenzando a estudar as posibilidades de aforro neste ámbito, a Xunta xa ten prácticamente completado o seu plan de reducción de entes públicos. A primeira fase, que permitiu extinguir ou reformular 48 antes dos 64 analizados, e a segunda fase, en marcha, que permitirá eliminar ou reformar 25 dos restantes 55 analizados. Total, teremos reducido un 50% da administración paralela, acadando un aforro de 25 millóns de euros cada vez, a decir, 100 millóns de euros nunha legislatura, cantidade esta a 200 millóns de euros equivalente ao presuposto de 60 concellos galegos cunha población de 2.000 habitantes. Galicia anticipouse. Galicia anticipouse no ámbito da disciplina presupuestaria. E hoxe, mentras outras autonomías e o propio goberno central vense obrigados a tomar drásticas medidas para controlar un déficit absolutamente disparado, Galicia volveu a ser en 2011, como foi no ano 2009 e no ano 2010, a única comunidade xunto con Madrid con solvencia acreditada. Solvencia acreditada polos datos. Galicia ten case a metade do déficit público que todas as autonomías. Galicia ten 5 veces menos déficit público que o Reino de España. E Galicia ten a metade do déficit público que os países da zona euro. Solvencia
acreditada por unha conduta que transformamos en norma, para que ningún goberno galego volva a gastar por riba das súas posibilidades. Somos a primeira e única autonomía polo momento cunha lei de disciplina orzamentaria aprobada e en vigor. E solvencia non só acreditada polos datos e polas normas, senón tamén polos proveedores. Posto que non hai administración autonómica que pague actualmente as súas facturas nun período máis reducido do que emprega a Xunta de Galicia. Fixémolo ata agora elevando o 92,9% a porcentaxe de pagamentos das obrigas recoñecidas, casi 6 puntos máis que a media das comunidades autónomas de España. E seguímolo facendo neste 2012, abonando máis de 1.500 millóns de euros nos meses de xaneiro e febreiro e inxectando máis de 250 millóns de euros neste mes de marzo para cumplir a finales deste mes que o tempo de pagamento volva a ser 45 días, tal e como comprometemos. Pagar en prazo é unha prioridade que establecemos desde o primeiro día e é unha prioridade que manteremos ata o último día. Galicia anticipouse. Galicia tamén anticipouse na maior eficiencia na xestión. E hoxe, cando o resto de España comeza a decatarse de que hai unha enorme marxe de mellora na xestión diaria das administracións, en Galicia podemos decir que xa aprofundamos nela en gran medida. Fixémolo o eliminar a edición en papel do Diario Oficial de Galicia cun aforro superior a 1 millón de euros. Fixémolo integrar o número de servicios telefónicos da Xunta de Galicia cun aforro superior a 1,5 millón de euros. Fixémolo poñer en marcha o plan de aforro enerxético da Xunta cun aforro anual de 10 millóns de euros. Fixémolo todos os ámbitos de xestión, pero quizáis un dos exemplos máis ilustrativos é o aforro farmacéutico. Mentras que na anterior legislatura se registraba un crecemento anual acumulativo entre un 6 e un 7%, en 2010 reducimos esta porcentaxe a medio punto e en 2011, xa co catálogo en vigor, fomos a comunidade que máis aforro farmacéutico registrou cunha porcentaxe de baixada dun 11%, é dicir, un aforro superior a 100 millóns de euros anuais, o que é o mesmo un aforro igual a 300.000 euros diarios. Señorías, compartirán comigo que todo